Na teoría política clásica, o concepto de dereita e esquerda e a configuración dos partidos políticos enténdese os partidos políticos como expresión dos intereses de clase. En a teoría política clásica existe dereita e existe esquerda porque teóricamente os partidos de dereita están destinados a conservar os dereitos dunha determinada clase social e os partidos de esquerda están destinados a promover os dereitos de outra clase social. Esa é a teoría clásica e por eso existen dereitas e esquerdas. E siguen existindo dereitas e esquerdas porque existen clases sociais e siguen existindo hoxe. Esa majadería que se dice a veces que xa non existen as dereitas e as esquerdas porque non existen ideoloxías é unha tontería. Agora ben, se nos vamos a analizar os problemas estruturais que ten Galiza, os podemos explicar dende esa contradición. Os problemas estruturais de Galiza son por un problema mal resolto entre patróns e obreiros. Ou polo menos os problemas estruturais de Galiza se poden explicar únicamente en esa trayectoria, en esa contradición. Eu penso que non. E se non, vamos a ver algúns. Un país, para xenerar benestar, precisa desenvolver o seu sector productivo, a súa economía productiva, a través dun sector industrial forte. E quen teña esa posibilidade é un país con posibilidades de futuro. Galiza ten esa posibilidade. Temos, por exemplo, un sector naval que forma parte da columna vertebral dun sistema de produción que quixeran para sí moitos países. Pero un sector eternamente en crisis, eternamente con problemas. A que se debe esa crisis? A un problema máis resolto entre patróns e obreiros? De eso hai moitos problemas e terán que solucionar, sí, eu espero que solucionen a favor da maioría social. Pero o problema do sector naval en Galiza é por un problema máis resolto entre patróns e obreiros? Non! O problema do sector naval en Galiza é que non nos deixan facer barcos. E non nos deixan facer barcos porque somos galegos. Non é un problema esquerda-dereita, é un problema nacional, é un problema de Galicia como país. Un país, para desenvolverse, precisa un sector primario forte. E o sector primario forte só se pode desenvolver se hai estruturas productivas que o permitan. Nós temos varias estruturas productivas no sector primario, por exemplo, no campo, na pesca. No campo, o sector productivo fundamental para desenvolver o sector primario é o sector do leite. Quen lle dera a moitos países do mundo ter a estrutura productiva tecnificada e capacitada que ten Galiza no sector lácteo. Pero o sector eternamente en crisis, eternamente con problemas. Por qué? Porque hai en ese sector un problema mal resolto entre patróns e obreiros. Non. Temos problema porque non nos deixan producir leite. E por que non nos deixan producir leite? Porque somos galegos. Se a mesma produción láctea que está en Galicia estuvera en Francia non tería absolutamente ningún problema. Non é un problema de dereita e esquerda, é un problema nacional galego. É un problema de incapacidade pola nosa parte de poder determinar o que temos que facer en ese ámbito. Eu non conozco ningún país do mundo, conozco algún, este e algún máis, pero conozco a maior parte deles ali onde existe un recurso natural ou a capacidade de producir un ben de cambio con valor. Ese país o primeiro que fai é utilizar ese ben ou ese recurso en favor dos seus cidadáns para que teña unha ventaxa comparada en un mundo globalizado no que o mercado é mundial. E, por exemplo, agora teño a posibilidade e a necesidade de traballar en Arxelia. Arxelia produce petróleo e gas. En Arxelia, o gasoil está a 0,13 euros o litro. É unha ventaxa comparada non só para os cidadáns de Arxelia, sino porque as empresas, ademais dese precio, teñen bonificacións. Porque non se producen ali, o teñen ali. Como é posible que en Galicia, sendo nós produtores de enerxía eléctrica, nin os cidadáns galegos, nin as empresas galegas teñen absolutamente ninguna ventaxa por esa ventaxa comparada que temos como país de produción? Ese é un problema de esquerda ou dereita? É un problema nacional, é un problema de país. Penso que isto é algo moi importante.
Penso que isto é algo moi importante porque a búsqueda de solucións só é posible se somos capaces de analizar con realismo e con objetividade os problemas que temos. Senón, as solucións serán equivocadas. E por iso, eu me declaro como nacionalista. Por iso, eu penso que o galeguismo político, o nacionalismo, que para min é o mesmo, é a base fundamental dun proxecto de futuro para Galiza. E que non deberíamos caer na tentación nin na equivocación de aceptar mansamente o panorama político e o extracto político que nos marcan dende Madrid, porque iso significa un empobrecemento do panorama político en Galiza e da política en Galicia.